era visto. O Capitão Memo. Mira que me tocou na... Papá! Estava dormindo, hein? E como estava dormindo, palhaço? Não faz falta despertar-me assim tão, tão forte. Que passa? Ele não fazia falta, mas eu fiz, não. Tanto tem, tanto tem. Que tal? Que tal no instituto? Ah, pois bem. Mira que me tocou. Na tómbola que fan para a excursão de fim de curso. Mira que bem. É um peixe de uma cor. Já vejo, muito bonito, homem. Passa que com uma mãe não fazemos nada. Se ainda fosse uma dúcia, fazíamos uma caldeirada, pero... A ver, a comer que vai enfriar o caldo. Vale. Que é isso? É um peixe de um cor. Tocou-me na tómbola que fizeram, Ai, é bonito, Pero não serve para nada. Porque di papá que se não fosse uma docina, pero que se não vale para comer. Bueno, não vai ser nada, vou no tirar polo bate. Que isso, homem? Onde vas? Trae aqui, a ver. Ai, que ollinhos ten, que bonito, mira para aí, ai, que bonito. Vou no meter nunha xerra d'agua, que aquí non está ben. Aquí non estás ben nunha bolsa, meu rei. Non, nunha bolsa non está nada ben. Pichis, mamá estaba falando co peixe. A ver, xome, xa vi. Sabe o que te digo? Que non me dá boa espiña. A espiña do peixe? Claro, coñéchelo, non che dá boa espiña. A miña intuición, amigos, poucas veces se equivoca. A desta vez tiven dúas. Unha, que o meu Kevin é idiota perdido. E outra, que Elvira estaba a piques de iniciar un camiño cheo de misterios. Ella, canta claro. ¡Hala! Coliflor, como todos los martes. Dirás bacallao con coliflor, como todos los martes. No, no. Bacallao non, coliflor. Aquí non se volve a comer bacallao. Pero que dís, muller, que dís? Nin bacallao, nin peixe ningún. Non estamos dispostos a ofrecer semellantes tramonías. Fala, carallo. E por que? Non estamos. Estamos quen? Memo e máis eu. Non imos comer peixe estando el día. Se o tiraban polo fregadeiro, unha puñetera vez. Como dis que se chama? Memo. Como a da película Buscando a Memo. Memo, meu niño. E mira unha cousa. A nécora non contan como peixe, non? Na vida, por favor. Nécoras nin polvo, cala xa que o estás estresando, non ves como está? O bacallao dos martes e as nécoras das festas. Media vida gastronómica perdida por culpa do Memo ese. Era cousa foi a máis. Elvira, apura que empeza. Ponte aí, ponte aí, memiño. Xa verás que ven ben a tele. Ai. Mira, sí, que tan confundida estás. Ves que os peixes son xordos, burriño. Por favor, que pretendes? Que vexe a luar os subtítulos das cancións de Lolita. Veña. Confundido estás ti. Oxe, nesta casa non se ve o luar. Que faz? Poñen en Discovery Channel un documental do comandante Cousteau. Que? Dun oceanógrafo francés. Así que se che gusta ben, e se non, aire. Mira, Memo, unha foquinha. Unha cousa é facerse amiga dun peixe, ata aí vale, e outra moito máis grave é pronunciar a frase oceanógrafo francés. Todavía canalizalo de vez. Perdoa que cho diga, Moncho, pero estás atravesando unha crise matrimonial de envergadura. Non está calado, payaso. Estamos falando dun peixe que non ten nin media hostia. Moncho, non se trata de forza bruta, entendes? Trátase de técnicas de seducción. Que pasa que ese peixe ten unha engatusada a tua Elvira. Vos estades todos perdidos, Como vai estar unha muller namorada dun peixe? Ah, non é a primeira. Vai estar a praza. Tenes amoreas, Amoreas así. Logo que andan con tipos que dicen, ese é un bo peixe. Eu conozo unha de Malpica. Conozo unha de Malpica que andaba detrás dun rodaballo. Así. Bah, tiña, olá. Non quixen quedar escoitando os miles de exemplos que Puscas coñece sobre historias de amor muller-peixe. Volvín para casa buscando algo de cordura. Un chisco, aunque fora. Error. Hola, cariño. Hola. Non quero discutir, Así que calquera tema delicado, mellor deixámolo para mañá. Mellor, porque mira. Creo que quedaba dormido mentre se contaba as peripecias da realeza europea. Extraña. Mira unha cousa, Elvirinha. Ti non te estarás pasando un pouco.
Por qué? Por ler yo ola. Me muedo ola de toda a vida, ¿eh? Non como a ti, que non te sacas do marca. Bueno, xa está ben, ¿eh? Ata aquí chegamos. Vale, primeiro asesionaste co bicho este, despois deixasme sen nécoras, e agora compararme ola co marca. Pero por favor, xa está ben, isto xa non pode ir a ningunes. Non pode ir a ningunes. En cambio, eu sí. Dormín aquí no garaxe. Pero o peor non foi eso, eh? No. O peor foi que a tolemia de Elvira foi a máis, empezou a propagarse por Lameiro adiante. Un escándalo, Moncho, pero foi un escándalo monumental. Mano, non, Anselmo, tampouco sería para tanto, dame, por favor. É unha bronca entre lerchas, o típico de todos os días, xa sabe como é isto. Moncho, que a túa Elvira estaba lle chamando asesino a todo aquel que se achegase a mercar peixe na furgoneta de Paulino. Entre as clientas estaba mamá, Moncho. Mamá, deste cor. Quen contaba? Shhh. Mamá. Shhh. Mamá, que tal? Sí. Unha idea fabulosa, mamá. Claro que podes contar comigo. Veña, descansa. Mamá, toma unha tila, vale? Moi ben. Adeus, bicos. Mamá, acaba de ter unha idea espléndida para solucionar o problema da túa muller. Ai, sí, é calé. Unha recollida de firmas para engensala nun centro psiquiátrico. Ocho, comprenderás que unha persoa con semellante desequilibrio é un peligro público. Niso estaremos de acordo, non? Pero vamos a ver, Elviriña, reflexiona, mellar, volve en ti. E non podes andar por aí insultando nos veciños, carallo. É moito menos a naide don Anselmo. Esa muller é unha salvaxe, ali escollendo as ouviñas máis pequenas. ¡Criminal! Son unhas bonitas, Elvira, son unhas sabedoras, coño. Pero, mira, este é Lameiro, mira. Este é Lameiro, non é Dinamarca, nin o país dos osos panda. Aquí o bicherio papámolo. Porque sodes un salvaxe sen corazón. Mira como está o corre, mesmo, xa lo descoitar, porque está nerviosísimo. Nerviosísimo porque extraña. O tipo extraña porque ele non é daqui. Ele vexe que é de fora, ou bichestía algún bicho destes no noso regato. Non hai bichería desta aquí. Ele é de fora, Elvira, é extraña. Si, sí, aí ten razón, aí donche toda a razón. Ah, pois pues mira, logo tirámolo polo bater, que coño a María, Que dix, animal? Dixo nada. O que vou facer é falar con alguén que non sexa daqui, para que me comprenda e apoie a miña loita a favor da vida mariña. Primeiro, pensei que deliraba, pero despois souben dos planos de Elvira. Ia falar con Ramona Comaneci, a transilvana que vive en Lameiro, ben sabedes. Xa sabía eu que unha persoa culta como a ti, sensible, viaxada, podería entender esta miña paixón. A verdade é que me gustan moito os pés. Bueno, eu máis que gustar, creo que xa estamos falando de amor, Eu tamén falo ti, amor. Sabía eu que me ias entender. Mira, vouche a presentar a Mema. Mira, dime. Mira que olliños. Dime se non é a cousa máis bonita que viches na túa vida. Pero se son peixe igual que están aquí en Sibio, en Transilvania. A verdade é que cando éramos rapaces gustámonos moito. Seguro que ata xogabades con eles, é todo. Bueno, exactamente o de xogar, non. Non. Non era unha cousa. Queres ver o que facíamos? Sí, quero. Moi ben. Mira, o primeiro que facíamos era collelos, non? E poñíamonos así. E o que facíamos era poñernos en posición de ataque. Sí. Ataque é unha cousa así. Ah. Non? Así. E entonces o que facíamos era... Que pasou? Mamá Elvira, que pasou? Víchelo. Elvira pasou 3 días en estado de xoque. Xa estaba máis recuperada. Hoxe abriu unha lata de atún á comida. Nunha semana estamos volvendo ao bacallao de cabezas. E que tanto botei de menos así. A historia máis grande xamais contada. Oxe, aconteceu o suceso máis extraordinario da historia de Lameiro desde aquela vez que aterrara un ovni no campo da festa. Vamos por partes. Ala, Kevin, vai xogar para fora, que teño que pasar a aspiradora aquí, ó.
No, que no me estoy jugando, mamá, que estoy escribiendo una carta de amor para Jessica. ¿Qué Jessica? Jessica, filla do carniceiro. Sí. Pero esa rapaza ten mozo, amigo. Ya lo sé, pero voy a conquistar con esta carta de amor. Ay, meu Kevin, piño, que romántico es cuando quieres. ¿Eses mal? No, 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 que soy privado, mamá. Si no quieres que no la vea, no la miro. Que yo no son de esas nais que se meten en las intimidades privadas dos fillos, ¿eh? ¡Familia! ¡Noticia bomba! Acaba de nacer una cabra de dos cabezas na choupana. ¡Oh, qué fuerte! ¿Dónde está? No corté yo de labio. ¡Ah, pues bueno, ir a ver! Sí, pero ten cuidado, ¿eh? No la toques, no la toques. Dios, él mira, dos cabezas, oye, dos cabezas. Una tana normal, pero otra está así ladeada, colgando, cariño para fuera. Así que parece que te hago de retraso mental a segunda cabeza, pero él mira, estamos escuchando. No molestes, mocho, que está oliendo. Falo yo de una cabra de dos cabezas, en insimuta. Aquí pasa algo. Qué bonito es amor. Eso que vemos, ya que estás lendo. O que a ti no te importa. O fate la comida. Deixa eso ahí que no es para ti. Respeta la intimidad y privada de la gente. No, claro, cariño, ¿por qué me metes? Voy a dar yo intimidad. Cuidado esto. Te has metido muy dentro mía y ya no hay quien te saque de mi corazón porque me he enamorado tuya. No está así nada, pero... Ben se conoce que el fulano que escribe es un poeta. Un poeta. Lo mejor sería preguntarle a Elvira quién ya mandó, pero ella nunca me diría. Sabe que si yo collo, parto ya alma, revento. Tanto tengo. Uno a topar por la miña conta. Sí. Ese yo ven quien me pueda ayudar en esa investigación. Hombre, no diré que una cabra con dos cabezas no es un ser extraordinario. Ahora, para prodigios de la naturaleza, o pulpo. Que tengo 8 brazos, ¿entendés? No dos ni cuatro, 8 brazos. Sí, señor, ahí falaches. Además, la calza de cabra es el único que nos aproveita. Efectivamente, si ainda fuese un cocho, imaginas, dos cachuchas, dos morros, 4 orellas. Gustóme esa reflexión, Lino. Voy a buscar un bolígrafo para anotarla. Sí, señor. Lino, ¿qué? Monsou. ¿Qué tal, hombre? Mira, yo quería te pedir un favor, pero un asunto delicado, ¿eh? Para. No te llungo yo esta carta. A ver si sabes quién la escribió. A ver. Va a ser fácil, Moncho, porque así, a bote pronto, que a priori no estará así nada, no es muy fácil identificar quién la escribió. Eso yo sé, payaso, por eso no te pregunto a ti, ¿entendés? Yo claro que me digas ti, ¿sabes? Por la letra o por la forma de expresarse, ¿quién la fixo? Hombre, yo diría así, por el tipo de letra que escribe un perturbado semi-analfabeto que escribe en un castrán castrapado. Que es lo propio que hacen los galegos cuando quieren amosar sentimientos serios y profundos. Entonces, resumiendo, pudo tener escrito calquera. Calquera, ¿eh? Calquera no. Esto escribió un. Le voy a dar con él coste o que coste. Vino. ¿Cómo se escribe de leite? ¿Todo junto o separado? Depende, ¿cómo es la frase? Frase, te voy a dar un deleite para los 7 sentidos. ¿Buscas escribiendo palabras requintadas en castelán? Que morra ahora mismo, si no es él lo que ya anda mandando cartas de amor a miña mujer. Así es todo, que tampoco duró la investigación, ¿eh? Deleite va todo junto. Pero los sentidos son 5, no 7. No va a ser 5, son 7, hombre. Luego los cegos, cuando dicen que tienen un 6º sentido, es porque le falta la vista, no porque tengan más. Hay teorías. ¡Ay, merda! ¡Canta claro, Puscas! ¿Qué estás escribiendo ahí? Pero que tanta ansia tens por saber o que estoy escribiendo. Es un anuncio para vos dos xallas. Sí, hombre, sí. Veña, ¿qué escribes ahí? Pues escribí un anuncio. Te voy a dar un deleite para los 7 sentidos. Cochinillo de 2 cabezas. Plato exclusivo de Casa Puscas. Inspireime la noticia de cabra de choupana. Falsa alarma, menos mal. Es mejor así, ¿eh? Alégrome, porque si yo tengo que zoupar a Puscas, le vamos a perder. La idea del cochinillo es a Puscas, pero ¿dónde carajo va a sacar un porco de 2 cabezas? Pues coño, un leitón entero, empejo ya cabeza de otra con una pistola de silicona. Y yo, Superglue, que a silicona igual te estrago el sabor. Oye, ¿tú qué dices? ¿Superglue o silicona? No sé, o pregunta ya a Chicote, ¿eh? O no estoy para debates gastronómicos. Marcho.
Ou com a rapadora. Cinta americana, homem. Fora de puscas e de lino, suspeito de todo canto macho aí na mesa. Pero quem pode ser? Quem pode ser? Mensaje de Don Anselmo, a ver que quer. Moncho, vai a confitería e compra unha caixa de bombons, que lle quero facer un regalo a unha criatura especial. Don Anselmo. Non pode ser, non? Oh, sí, carallo. Don Anselmo sempre mirou con moita picardía a miña Elvira. Ah, que rico. Aquí ten os bombons. E non hai falta que me diga para quen son, porque xa sei. Non penso perdoarlle nunca esta traición, nunca na vida. Macho, de que falas? De que falas? De que vou falar, homen? Falo desto, mire. Bla, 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 bla. E estou moi enamorado tuya. Caramba, macho, non sei que dicir. Isto faísime un pouco violento. Ai, violento, eh? Pois se é violento para vostede, imagínese como me sinto eu. Imagino. E respeto profundamente esta decisión túa de meterte a mariquita, pero... Mira, esas cousas non me van, moncho, así que se non te importa, vai a revoar outro lado da roleta. Pero que di? No, a cousa non vai por aí, don Salmo. Vostede non entende, claro. Claro que non entendo, nin entendo, nin quero entender, moncho. O decides vos nesa xerga. Así que vai buscar outra pola onde posarte, pajarito. Ven. O que vostede diga, don Salmo. Mira unha cousinha. Para quen son os bombons, lo? Para quen ha de ser, cabezón? Para cabra bicéfala da choupana. Hai que mimar ese prodixio da natureza. Ah, don Anselmo descartado tamén. Pero o asunto este da homosexualidade, a lista lonxe de achicarse, medrou. Sí, agora tiven que meter como sospeitosos tamén a Loli a Peixeira e a Pepocha a Gasolineira, que son o máis parecido a Pepe do Madrid ou Chun Lopes que hai na meira. Estou empezando a estresar. Tú, unha das cabezas da cabra estaba chupando no teto e a outra non. Por lo tanto, entendes que a outra cabeza só atiende a dor. Pero xa está ben, home, xa está ben. O drama que se está vivindo nesta familia é que demais que se fala da cabra de dúas cabezas da choupana. Que drama, moncho, que digo drama? Que? Ainda o dis ti, porca, candonga. Sabes que é que ali? Por aí ten unha man. Pero que... Este homem que está ali dentro, tío. Lino todo, mira, lino a carta. Te has metido moi dentro a mía, que agora non te puedo sacar de mi corazón porque me he enamorado tuya. Súbache eso, súbache. Pero, mamá, dixo mamá ti que me copias cartel de amor. Eu non sei cal dos dous é máis estúpido. Ninguén che copia as cartas. Teu pai leu a carta que escribiches ti. Ajá, así que fuches ti, descastado. Pártoche, mamá. De ti non me esperaba, me mandarlle cartas de amor a túa propia nai. Edipio. Edipio, xe dolo ti, eh? Eu non te escribín a cartexa, mamá. Escribín a Jéssica. Que Jéssica, payaso? Jéssica, a filla do carniceiro. Vai, ó. Misterio resolto. Quen contaba? Así que Jéssica, a filla do carniceiro, que costilletas ten esa chavala. Dixen as miñas cartas de amor. Pero aquí en esta casa non hai respeto, nin intimidade, nin hai nada. Desafectado, eh? Pero que Jéssica é moita hembra, é moita muller para el só. Sí, nada máis ten mozo. Agora sí que teño un drama na casa, carai. Elvira non me fala por desconfiar dela. Kevin tenme cruzado por lerlle as cartas. E ainda por riba está a situación incómoda que se creou con don Anselmo. A ver, don Anselmo, xurelle que foi todo un malentendido. Esa distancia, pajarito. Non te rimes que non che vou dar al piste. Pero o peor de todo, amigos, é que me empantanei contando estas miserias cativeiras miñas que non lle interesan a ninguén, por outra parte. E deixeivos sen escoitar o relato da historia máis grande xa máis contada. A historia da cabra bicéfala de dúas cabezas. Se cadra noutra ocasión. É con fotos e todo, eh? Divorcio. Morreu unha prima arredada de Elvira alá en Ourense.
Casi non a coñecía, pero xa sabedes, bué, é tan sentimental, e gustalle tanto pasear que... Bueno, a la quer ir. Sí, quere pasar uns días ca familia, polo visto. Pois nada, foi con Ramiro, o camionero, un primo dela, sí. E o tipo sempre lle insistiu moito para que fose con ela a ver a familia. Pois nada, quer pasear, que vai a pasear, é o caralho, home, a la ela, sí. Total, en Ourense que hai, eh? Unha muralla romana, unha torre de Hércules e máis nada. Se ainda houbera unhas termas ou algo así que... Pero nada. Vaite dunha vez, Elvira, vaite. Xa o que queres, vaite, home. Xa non sei que faz aquí. Non xa vou deter nin un minuto. Moncho, tens que entendelo, ó. Ah, xa o entendo, eh? Eu entendo estas cousas son así. Tens que facer caso do que che digo ao teu corazón. Eu preferiría que quedase, pero se te queres marchar, quen son eu para impedir? Non sabes que alegría me das. Gústame moito que tomes así, eh? Pero vas marchar, mamá. Sí, sí, fillo, sí, sí, vai marchar. O seu primo Ramiro, o camionero. Con teu papá Ramiro? Sí, insisteu tanto ao final que sin de caso. Pero si Ramiro chega fatal, papá. Ah, home, que queres que lle paga eu? Nada, Elvira, nada, non podes facer nada. Isto é así, tens que seguir o que che digo ao teu corazón, meu caralho. No, se no fondo, tampouco eu cheiro alá moi ben, eh? As cousas como son. Pois daquela, marcho. Moncho, adeus. Adeus, que é vinciño. Canto antes mellor, Elvira. Te sabes que a minhas despedidas nunca me gustaron. Alá, xa vai a ver. Que tan raro é Kevin así é todo. O tipo pareceulle mal que súa nai marchase con seu primo Ramiro pasar uns días ca familia de Ourense. E tú, mamá, marchou? Si, sí, fillo, si. Sí. Deixa aí. Papá, tens que fazer algo para que mamá volva. Marchou, Kevin, marchou. O que queres que lhe faz? Eu marchou. É, se queres ir ti com ela, faz-me mil favores. Não sabes que vem. E agora, que fazemos? Não fazer nada, estar aqui. Bem, nos apanhamos, homem, tranquilo. Mira, já sabes que a mim nunca me gostou muito limpar, é. Mas bem, sou de ter todo cheio de merda. É para as outras necessidades. Já manhei com golosinas. Que golosinas? Odio vosos dous! Por que lle importará tanto que a golosinas nos vai a facer uns bocadillos para comer? En fin, poderíame extrañar do comportamento do meu Kevin, pero... creo que xa non me extraño de nada do que diga. Sí, Milucho! Sí! Miña nai marchou co seu curmao Ramiro. Sí, o camionero. E meu pai que a golosinas anda. Sí, a verdade é que isto está moi grave. Eu estou preocupado porque pode fazer en min un trauma. E claro, pode me convertir nun rapaz menos inteligente e espelido do que son agora. Sí. Pois, non yo contes a ninguén, eh? Non se fala doutra cousa en todo o Lameiro. Elvira marchou da casa cun tipo. Digo que é un que anda polo mundo adiado. Xa, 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 xa. Eso era verdade de Moncho Cagoloso. Eso di. Cuidado que ven. Buscas, non hai que falar diante del disto. Naturais, hai que ser naturais. Que tal, Moncho? Como vai? Ben, vai. Meu pobre Moncho! Amigo, se fai falta un ombreiro, aquí telo meu para que faga falta. Vale. Que te diga, Lino? Toma un miño, veña. Toma un miño que... Bitacas. Dios, que milagre, putas. Que pasou? Lo? Que menos, homen. Despois de todo o que estás pasando. Eu? Moncho? Non tens por que disimular. Somos teus amigos. Con nós podes desafogarte, Moncho. Sabemos o del mío. Estes dous tamén estaban raros de caralho. Bueno, é que Lino e Puscas, en realidade, son moi raros. Ah, e logo vos xa sabedes tamén que Elvira marchou con seu primo Ramiro. Bueno, deixa ir, ó, miña pobre. Xa hai tempo que tiña na cabeza o de ir, Bueno, mira, que vou facer eu? É, moito, moi ben, que ben o tomas, é, son bruxo. E dis que son familia. Son o son. Mira, que vaya é que lle vaya ben, eh? O único que me desexo é que pasen ben. Mas que menos, miña pobre. Admirable, Moncho, admirable. Que pereza, homen. Que vas facer? Ah, vos, por min tranquilo, só que eu ben a maño que as golosinas. Aquela é verdade o que dices? Si, sí, voulle tres veces ao día. Non teño queixo ningún, eh? Nada, a verdade é que non boto nada de menos a Elvira. Nada. Homen,
A ver, entre nós, as golosinas é algo mais porquecha, algo más cocha. Ele estaba afeito a delicadeza de Elvira, pero... cuidado, as golosinas traballa ben, ben. Pero, mocho, pues mira, se te es feliz, nós non temos nada que dizer. Non sei de que tantos asombran, meón. Vou onde as golosinas a que me faja bocadillos para almorzar, xantar e cear. As golosinas que teña con máis graxa e non é alá moi limpa. E ata ten a tenda chea de merda, pero Elvira é máis limpa, sí. Xa deberían de sabelo, pero, en fin, alá eles. Moncho, xa me enterei do da túa muller. Iso... antes ou despois tiña que pasar. Dios mío, que algún día tiña que pasar, eh? Pero xa temos falado. Ela sempre quixo ir con seu primo, eh? Sempre me deixou ben claro, eh? Vou verdade. E dilo así, tan tranquilo. Iso pásache por non ter atada ben curto. Pois, que é iso que están falando aí da golosinas? A golosina, don Anselmo, é unha xoia, eh? Unha xoia. Quere vir probar a vostede tamén? Que? No. Pero, non, se quere, pode facer algo para os dous. Para os dous? Ancho, creo que vou declinar a oferta. Lá vostede non sabe o que perde, eh? Non sabe o que perde porque ela é unha especialista, é Champion League, o máis. Sí, mas eu vou con os seus. Non. Ancho, Ancho... mira onde che levou tanta liberalidade. Analiza, Moncho. Analiza. A verdade é que non sei por que non quixo, don Anselmo, eh? Bueno, alá él. Este perde estes bocadillos tan sabedores. Que caralho. Que atitude tan extraña, non? Ben, cousas da idade. O riejo. Eh, non quero bocadillo, nené? Sí, a verdade é que teño un pouco de fame, eh? Non, nené, zoupalle. Está rico, eh? Que estas golosinas fai uns bocadillos bárbaros. Que? É da golosinas? Non quero nada desa muller, eh? A ti, payaso. Non sei como non che dá vergonza, papá. A verdade é que... non sei, eh? Que dix, homen, que dix? Que pasa? Por qué? Vergonza por qué? Ca, por andar ca golosinas. Que dix, homen, que dix? Tu nai non está, entendes? Entonces eu teño que facer algo. Eu prefiro a tua nai, pero para non estar ela teño que recurrir ás golosinas. Entídilo así tan tranquilo, non? Bueno, que queres que faja? Eso, cuidado, faime moi bo prezo, eh? Si, eu prefiro a delicadeza que a disposición de tua nai. Pero, ao non estar ela, meu, é o que hai. As golosinas é un pouco porquecha, pero traballa ben, eh? Pero que dís? Págarlle? Claro, home, claro, home, intentei que me fixese gratis, amigo, pero non estamos tempo para andar por aí. Eso sí, fábrame menos que os demais, eh? E así, tan tranquilo, non? A que queres que fa? Cada un ten as súas necesidades, non é? Eso sí, ela traballa moi ben, moi ben, eh? Eres do peor, papá. Eso significa que non quero máis bocadinho, non? Miñor, xa che como eu. Que cousas ten, Kevin? Vaya teima ten todo o mundo con que non comas bocadinho das golosinas. En fin, eu esperaba que volvese Elvira dunha vez e todo volvese ser como sempre. Pero, cando chegou, nada volveu ser como sempre. Moncho! Elvira, xa está de volta, que tal, cariño? Vou che dar eu a ti, cariño, eh? Ai, mamá, volviches, cando te botei de menos, mamá! Deixame en paz, Kevin, que teño que falar con teu pai! Tambén te botei de menos, mamá! Que é iso de que andas coa golosinas? O que, ó? Sí, sí que é certo, mamá! Pero que dís, payaso? Chamoume Carmucho Ourense, sei que non se comenta outra cousa en Lameiro, que tía máis a golosina! Sí, sei que lle paga por eso, mamá! Como, mon? Xa sei que nun momento como este, normalmente fago reflexión sobre o que pasou. Pero desta vez, amigos, sinceramente, non teño nin puñetera idea.